¿Tienes ahí el Empezamos entonces. Moi boas tardes, damos inicio ao Pleno da Corporación na súa sesión ordinaria aplazada da que estaba prevista para o venres 27 de xuño ás 20 horas e que por motivos que todos os membros da Corporación coñecen foi necesario aprazar ao día de hoxe, xoves 3 de xullo. Tal e como estaba previsto e se falou na Comisión de Urbanismo celebrada para dictaminar os asuntos do Pleno, había un asunto que nos propuñamos incluir no orden do día por trámite de urxencia, que era o punto que está na documentación que se enviou como ratificación de urxencia e inclusión no orden do día dos asuntos, delegación na Diputación Provincial de Ourense das facultades de recaudación involuntaria e executiva das multas por infraccións, a delegación na Diputación Provincial de Ourense das facultades de recaudación involuntaria e executiva dos gastos derivados das execucións forzosas. Aquelo non dera tempo material de poder leválo á comisión para poder dictaminalo para o Pleno e se comunicou aos grupos municipais a intención por parte do Grupo de Goberno de leválo de tramitarlo a través desta vía de urxencia e, por lo tanto, poder incluírlo no orden do día tal e como se quedou en esa comisión. Por lo tanto, o que temos que facer agora, porque aínda que o Pleno se celebrou máis tarde polos motivos que coñecemos, é un Pleno que é aplazado do Pleno anterior. Por lo tanto, temos que facer igual a votación para a admisión polo trámite de urxencia destos puntos. Entón, por lo tanto, o que vamos a facer primeiro, antes de nada, é someter a votación a inclusión destos puntos na orden do día e despois o que procedemos entonces a celebrar o Pleno con esta inclusión de puntos. Por lo tanto, votos a favor da inclusión destos dos puntos que acabo de mencionar na orden do día. Apróbase por unanimidade a inclusión destos puntos. Procedemos entonces agora a celebrar o Pleno co primeiro punto na orden do día, que é o borrador da acta do 15 de maio de 2025, aprobación se procede por parte dos grupos municipais. Sometemos entonces a votación, entendo que por unanimidade. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Segundo punto na orden do día, solicitude de aclaración da sentencia ao xulgado contencioso administrativo número 2, aprobación se procede. Ten a palabra para este asunto o portavoz do Grupo Municipal, Bernardo Varela. Antes de nada... antes de nada, o portavoz do Grupo Municipal ten unha comunicación que facer para que consten acta. Non, que voume ausentar porque tive en relación profesional con unha das partes que interveñen nesa cuestión, entonces auséntome e cando se remate ese punto volvo. Ao rematar a porta do día, si que damos a chamada para que se incorpore outra vez ao Pleno. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do Benegas. Bueno, boa tarde. Este é un tema que se ven abastrando dende o ano 2020. Basicamente a causa é un tema por unha problemática entre dous particulares que ao final o Concello nese procedimento non fixo unha comunicación nun momento dado a un dos interesados e acabou isto chegando ao xulgado, non? Iso o que levou é que o xulgado nos indicara que debíamos proceder a unha revisión dese acto, a apertura
de un expediente ao respecto deste procedimento e, de ser o caso, a anulación dese procedimento. Na comisión informativa que tivemos a semana pasada, pois tuvemos así un debate importante, intentamos chegar a unha serie de acordos, entre os cales viña o que hoxe inicialmente se trae, que é a petición dunha aclaración de sentencia por parte do xulgado contencioso administrativo e tamén a proposta dunha solución que entendíamos que podía ser a anulabilidade dese acto administrativo. Certamente, despois dese debate que tivemos na comisión e que é a proposta inicial que se traía, pois os servicios xurídicos e a asistencia xurídica externa, especialmente que temos no Concello para este tipo de tramitacións, nos indican que ese non é o camiño, que non está ben enfocado, porque en realidade os informes estaban perfectamente claros de que non había lugar á admisión desa nulidade, e que tampouco se podía retrotraer, entonces que eso é o que correspondía trasladarlle ao xulgado e, polo tanto, neste caso, o grupo de goberno o que neste caso trae a este pleno é eliminar a proposta ou correxir a proposta que se trae da comisión informativa e agora mesmo o que procedería a enmendar esa proposta e trasladarlle ao xulgado que se fixo o procedimento que el nos indicaba que había que abrir, pero non corresponde á nulidade desa proposta e, polo tanto, trasladarlle isto ao xulgado para que o teña en consideración e traslade as medidas que considere oportunas. E iso é o que traemos, esa enmenda, e é o que hoxe trasladamos para a súa aprobación a este pleno, porque entendemos que desde os informes xurídicos que temos é exactamente o que corresponde facer sin outra consideración. Por parte dos grupos municipais, Partido Popular. Bueno, nos estamos analizando isto así bastante en profundidade, vale, e José Daniel, que é o que tratou máis o tema, José Daniel, que foi o que tratou máis o tema de urbanismo, pero aquí, a sentencia judicial é bastante clara, vale, o xuez sí que estima unha serie de cousas que aquí se obviaron por completo desde o inicio do expediente, e entre as cousas que dice que na presente procedimento ha habido unha tramitación de forma completamente irregular, vale, é unha das cousas que dice, que todo se fixo a espalda da demandante, que non se lle comunicou absolutamente nada durante todo o proceso, nin siquiera a resolución do mesmo. Entende que o seu abogado, cando presenta todo isto, non invoca o artículo 147, o sea, o 47, perdón, pero vamos, que entende que todo foi de forma irregular que se fixo parte do Concello. Entonces, nos acatamos a sentencia judicial, vale, como non pode ser de outra maneira, e ao respecto podíame estender muchísimo máis, pero non temos nada máis que acatar a sentencia judicial e nada máis. Por parte do Grupo Socialista. Pois nada, a vista do informe xurídico estamos de acordo co Grupo de Goberno. Eu só unha cuestión así moi corta. Por suposto, eu creo que todos os membros desta corporación acatamos a sentencia judicial, como non pode ser de outra maneira, e a sentencia judicial o que dice que se proceda a incoar o expediente. O expediente está incoado, por tanto, cúmplese perfectamente con ese mandato judicial de incoar o expediente, que sucede que ese expediente pode acabar de dúas formas, en admisión ou inadmisión. Cando incoas un expediente, pois claro, que non hai unha única forma de rematar ese expediente, pode rematarse de varias maneiras. Para rematarlo dunha forma ou doutra teñen que darse determinados supostos legais, que os servicios xurídicos consideran en este caso que non se dan e que, por tanto, o expediente debe rematarse dunha forma determinada. Eso non significa que non este incoado, senón non se remataría desta forma. Lóxicamente existe un informe técnico, existe un informe xurídico, e o que pasa é que concluyen unha determinada cuestión que, por outra parte, é novedosa para nós, porque nunca nos vimos en unha situación como esta, pero supoño que é unha práctica bastante habitual a nivel judicial, porque, estas cuestións suceden. O que sí que non cabe dúbida con respecto a isto de que é unha cuestión dun calado xurídico complexo, o sea, complicado, de difícil resolución, e que, por suposto, non vai a contentar a todas as partes.
e non o vai a facer, non en este caso non estou falando xa das partes de aquí, porque todos estamos no ánimo de defender os intereses do Concello, que é o que nos corresponde aquí, sino que non vai a contestar a todas as partes, porque efectivamente, cando en este caso o Concello é o árbitro de dúas partes que están en conflicto, pois lóxicamente dictamines o que dictamines, unha das partes pois non vai estar conforme. Si é certo que hai unha persona aí que ten un prexuicio porque o feito de que non se lle notifique un decreto, pois o que lle impide é lóxicamente recurrir en vía administrativa, non en judicial, que de feito fai, sino en vía administrativa, e é verdad que pudo ter solicitado que se lle notificara, por lo tanto se retrotraía e se lle notificaba, pero iso non o fixo así, igual que tampouco o fixo na demanda judicial, porque tampouco o pediu. Se houbera pedido, pois estaríamos en unha solución bastante máis sinxela. Pero o que sí que quería que quedara claro, porque é verdad que isto é unha cuestión xurídica, complexa, a única xurista que está aquí é a secretaria municipal, o resto, bueno, pois atendemos en función dos informes xurídicos que temos, pero iso é o que podemos facer. O que sí que eu creo que é importante que se haga unha aclaración, é que unha cousa é que non houbera constancia por esa falta de notificación do procedemento por parte da demandante, e outra cousa é que a demandante non estuvera perfectamente informada de todos e de cada un dos pasos que se deron en este procedemento, porque a demandante estaba permanentemente na oficina de urbanismo, atendéronse varias das cuestións que ela alegaba en todo este procedemento, non xa na sentencia, sino antes de chegar á situación da legalización desa construción colindante, ela fixo determinadas alegacións que se foron atendendo, como consta nos informes técnicos, e, por lo tanto, é evidente que ela era coñecedora de todo este proceso porque se foron atendendo precisamente algunhas das alegacións que ela iba formulando. O error do Concello en este caso é que en ese último decreto que se fai non lle notifica a ela. Quer dizer, que hai un error na notificación, que se notifica ao titular da licencia e non a conlindante do titular da licencia, non? Esa é a cuestión, que é unha cuestión de forma que podía ter solventado pois de cualquier outra maneira, pero é certo que ela tampouco solicitou unha licencia e, por tanto, certo é que o xuíz non pode fallar algo que ela non pediu, que era retrotraer isto e que se lle notifique. E entonces eso é o que nos supón en este entuerto legal que ten, bueno, pois unha solución, como decía, que non vai a contentar a todas as partes. Por tanto, nos creemos que efectivamente aí é máis prudente atender aos informes xurídicos, tanto internos como externos, facer a inadmisión e, en todo caso, bueno, pois que o xulgado se pronuncie agora no que considere oportuno, porque eu creo que, pola nosa parte, pois a sentencia estaría perfectamente acatada, porque o expediente sí que está incoado, que é o que nos mandaba facer a sentencia. Non sei se hai unha cuestión máis, sometemos a votación. Bueno, yo aquí o que dice o xuiz é que a demandante en ningún momento se lle comunicou absolutamente nada. Por escrito. Nada. Por escrito, claro. Que decir que ao final en estas cuestións, a cuestión do procedemento é sempre por escrito. Outra cuestión, como decía, que a demandante estivera permanentemente en contacto cos servicios de urbanismo e que máis incluso se lle aceptaran algunhas das alegacións que ela decía con respecto a vivendas e se obligara a facer rectificacións á obra desta conlindante, desta vivenda conlindante, atendendo ao que os servicios técnicos consideraban que se axustaba ao plan especial do casco e que coincidían en algúns casos co que ela mismo reclamaba, non? Por lo tanto, ela era perfectamente coñecedora. Outra cosa é que non se lle comunique por escrito. Por lo tanto, cando non se comunica por escrito, formalmente é como se non estivera informada, aínda que bueno, informalmente sí que era perfectamente coñecedora, pero é certo que nas cuestións judiciales vivimos no formal, non no coñecemento informal, aínda que o supere, senón vivimos no formal, non? E, por tanto, bueno, pues, formalmente hai ese error e, por tanto, bueno, pues eso non há lugar a ninguna dúbida, porque eso é así, non? Sometemos entonces a votación votos a favor da inadmisión a trámite desa revisión de oficio, votos en contra, abstencións xa non pregunto, pois apróbase cos votos a resolución coa proposta dos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Por favor, avisade para que se incorpore o concelleiro do Partido Popular. Ben, pois incorporado xa o concelleiro José Daniel do Rodicio do Partido Popular, procedemos entonces a
debatir o terceiro punto na orden do día, que acabamos de aprobar a súa admisión. Si todos os grupos están de acordo, facemos unha exposición no seu conxunto, inda que despois votemos por separado os puntos, pero ao final estamos falando do mesmo asunto e, por tanto, como temos feito en outras ocasións, casi maior debatirlo en conxunto e despois votamos por separado, entendo, Marta, cada un dos puntos, non? Claro, os acordos votámoslo separado, pero facemos o debate conxunto. Entonces, tanto para a Delegación da Diputación Provincial de Ourense das facultades de recaudación involuntaria e executiva das multas por infraccións, como a Delegación da Diputación Provincial de Ourense das facultades de recaudación involuntaria e executiva dos gastos derivados das execucións forzosas, ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do BNG, Bernardo Varela. Bueno, pois este é un tema que ten que ver con que nós, na actualidade, temos un convenio coa Twiga para o cobro en vía executiva do que serían os impostos de IBI, as tasas de lixo, etc. Pero esa fórmula por parte da Twiga non permite cubrir isto que traemos hoxe aquí. É ben sabido que a Diputación Provincial ten dentro das súas obrigas, do seu espírito, a colaboración cos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia, neste caso de Ourense, e, bueno, neste caso, como representante do Concello de Allariz, ali plantexei a posibilidade de chegar a esta colaboración, que a verdade é que é unha colaboración que acaban de cambiar o sistema de xestión que teñen para o cobro, para esta xestión de sancións, modificaron o sistema TAU, e entón permitiría facer cousas que antes non facía a Diputación. Dentro desas cousas que permitiría é que unha vez se tramite, por suposto, quen vai a facer o expediente sancionador, quen vai a tramitar a sanción neste caso sería a Policía Local, nun caso, ou noutro caso os servicios correspondentes de medio ambiente, urbanismo, etc., do Concello, pero a partir de aí o expediente, digamos que quen faría a comunicación cara ao interesado sería xa a Diputación Provincial, en un trámite inicial. Despois, se houbera por parte dese interesado unha reclamación contra esa tramitación, volvería ao Concello para que se fixera desde aquí por parte de quen fora a parte, Policía Local ou Medio Ambiente ou Urbanismo, quen fora o coñecedor do asunto, un informe ao respecto, e despois sería outra vez a Diputación quen tramitaría o resto do expediente, inicialmente en cobro voluntario e despois incluso en cobro con recargo vía executiva, se non houbera ese primeiro, por parte deste caso do sancionado, a correspondente pago. Entendemos que isto, por un lado, libera a operativa do Concello, xa que sería a propia Diputación que faría a tramitación dos expedientes, dá esa garantía tamén que sea esa Diputación quen o faga, e despois, por outra parte, había ese problema de que inicialmente o Concello en executiva ten unha capacidade moi escasa para poder, este e outro Concello, calquera, porque non pode sair fora do que son as contas ou elementos dentro do propio termo municipal, mentres que a Diputación ven directamente, a Diputación ou ven a través do convenio que ten ca Axencia Tributaria Española, pode ir máis alá e, polo tanto, facer que esa forza coercitiva teña realmente máis peso. Polo tanto, a proposta que traemos hoxe para os dous puntos que expuxo anteriormente a alcaldesa é facer esta delegación en favor da Diputación Provincial para facer estes trámites administrativos. Isto tería que ir ao Pleno da Diputación Provincial, que o admitiría, é dicir, que recollería esa proposta que traslada ao Concello de Allariz, e a partir de aí ver como se plasma, porque tamén vos informo que, como en algunhas destas cousas aínda non hai unha práctica por parte da Diputación tampouco ahora mismo de execución deste tema concreto que traemos hoxe aquí, hai que ver un pouco como vai funcionar a través deste novo sistema informático todo o procedimento que vos acabo de explicar. Pero, en principio, xa digo que hai anuencia por parte da Diputación a que isto se execute. De feito, o que traemos hoxe a aprobación foi nos trasladado desde a propia Diputación xa para poder traelo a pleno e dar ese primeiro paso por parte do Concello. Nada máis. Por parte dos grupos, Grupo Popular? A nos parece unha cuestión práctica e eficaz
en virtud da colaboración que ten a Diputación cos concellos de menos de 20.000 habitantes. Ao fin e ao cabo, a Diputación non deixa de ser administración local, e por consiguiente é útil que esa colaboración entre as dúas administracións. Entón, parecenos unha boa solución e votaremos a favor. Sí, nós tamén concordamos con isto. Vale, pois nos metemos entonces a votación. Votos a favor? Segundo. Si, non, agora temos que votar por o segundo, sí. Entonces, apróbase por unanimidade o primeiro dos puntos, esa delegación da recaudación voluntaria nas multas de infraccións, e agora sometemos a votación a delegación das facultades de recaudación voluntaria e executiva aos cargos derivados das execucións forzosas. Votos a favor? Apróbase tamén por unanimidade o segundo punto. Punto número 4, dar conta dos decretos que se firmaron entre períodos plenarios e que están a disposición, como sempre, nas oficinas municipais. Punto número 5, rogos e preguntas. Non hai ninguna presentada por escrito, non sei se hai alguna verbal. Sí, vai ser verbal. Rogo ou pregunta? Pregunta. Preguntas, sí. Van dúas. Unha relativa a... parece que se vai a xubilar o aparejado municipal, en agosto. Entón era saber un poquinho como se vai cubrir esa plaza, se se vai facer conforme os criterios da RPT onde ven recollido todo isto, vale? E que procedimento se vai a utilizar, se concurso oposición ou oposición. E tamén saber se se vai a manter a condición de incompatibilidade que está recollida no RPT. Por suposto, compatibilidade seguro. Vale. O sea, vamos a ver, para facer unha sustitución da persona que está aí, sea unha sustitución temporal ou sea unha sustitución definitiva por sacar a plaza, non somos solamente partidarios ahora de sacar unha sustitución, de ter unha sustitución temporal para poder facer con máis calma definitiva, pero desde logo é tal e como está a RPT. O sea, non pode haber ninguna modificación con respecto ao RPT. E se na RPT está, e así estaba, no complemento de exclusividade que tiña o aparellador municipal, así, era porque consideramos que xa por unha cuestión do propio conflicto de intereses, pero xa por unha cuestión de sentido común e tamén por conflicto de intereses, ten que ter exclusividade. É dicir, non pode estar traballando a nivel privado no mesmo término municipal no que informa. Entonces, hombre, a nosa intención é non modificar en absoluto nada disso que ten que ver e que está reflexado no RPT. Por outro lado, aquí o aparellador municipal Tino desde sempre asumiu claramente, cando empezou a traballar no Concello, que a esa exclusividade que se lle impuña aquí pois era de sentido común e, por tanto, nunca houve ningún conflito con respecto a eso, e nos seguimos tendo igual de claro isto que tiñamos agora. Outra cuestión está en que, bueno, temos que facer un proceso de sustitución agora. É verdad que estamos dando voltas a ese proceso de sustitución e entonces, bueno, pues é posible que recurramos ás bolsas agora para facelo e facelo despois con máis calma. Eso fixemos tamén na sustitución de Chus, por exemplo, da tesoreira, e é verdad que hai que dar incluso deserto, que sacáramos e quedara deserto. Pois a idea é facelo así, para poder facelo claramente por un concurso oposición, e nos parece que ademais debe ser un concurso oposición que non sea de trámite, porque é verdad que nos necesitamos incorporar ao Concello, que personal en áreas tan sensibles como esas, que sea personal que teña experiencia, non só coñecementos teóricos, sino tamén experiencia. Por tanto, ahora mismo, sin que teñamos aínda reunións eso, pero bueno, nas que máis ou menos temos falado, claramente a nosa idea é concurso oposición. Máis cuestións? Sí. Por parte do Grupo Popular... Outra cousa que tiña máis. Recordei aquí a Bernardo. Outro día foron e cortaron ali un sauce chorón de abaixo. Non era o que se pedira en Casa da Galla, pero levaron os troncos e dixeron amontodas todas as ramas. No, pero aí teño unha... Bueno, eu entendín que era a mellor solución porque ali hai varios árbores e o problema do sauce chorón é que sabedes que traballa por abaixo e además íbamos a volver a ter o mesmo problema, non sei se nun ano ou en menos, non? Pero o tema do tronco sí que é curioso, porque o tronco levouno alguén.
É dicir, alguén dali. O que cortou? Non. Me dixeron que o cortou. Non, porque o que cortou foi un toallo municipal que lle pedín de favor que o fora a facer. E cando foi foi o día, cortouno, troceuno, e cando iba a ir a buscar todo, resulta que o tronco desaparecera, xa non estaba, o sea que tuvo que ser alguén de non moi lonxe, tal. Outros sí que o sacaremos, hoxe estuveron ali, estuveron desbrozando, acabaron de facer onde cambiaron os columpios, etc. Pero curioso foi eso, curioso que alguén aproveitou o que era a madeira, o tronco, e deixou as gallas ali. Iremos a buscalas, pero claro, o rapaz que se comprometera a ir buscalas e que facía o traballo incluso a cambio do árbore, non sei se me explico, resulta que cando foi despois para ir a buscar o árbore non había árbore. Pois sinto que fora así, o único tamén que se cortou o único árbore que daba sombra no Parque Público. Non salió, pero foi así. Bueno, entonces habrá que por outro, pero bueno. Xa vai redollar aí outra vez. Sí, eso sí. Está no pleno regueiro, está eso redolla con el vamos. Eso. Sí, bueno. Parte do Grupo Socialista? Sí, queríamos facer unha pregunta sobre a senda peonil que vai dende Allariz ata o Alto de Taboadela, bueno, ata a rotonda que hai despois de Gundías. É unha zona bastante frecuentada, que usa moita xente, pero hai un tramo inconcluso entre Outeiro e Gundías. Entón queríamos saber que por que eso quedou así. Porque ademais é a zona máis perigosa, hai un arcén estreitiño de escasos centímetros. Pois eso, vamos a ver, eso xa lle comentamos a Xunta no seu momento, porque non somos os titulares desa estrada, que é a Xunta de Galicia, a fixo a propia Xunta de Galicia, e nós xa lle trasladamos no seu momento, cando se fixe a execución desa obra, que esa obra efectivamente quedaba inconclusa, e que o normal é non facer os dous tramos, sino unilo todo, quer dicir, que facer todo aí. Bueno, eles aduciron a varias cuestións con respecto a algunhas delas económicas, a varias cuestións para eso, outras, bueno, pois de cuestións técnicas, e o certo é que eso que non é por unha cuestión de que non se solicitara, sino de que por parte da Xunta de Galicia se denegou o tema. Bueno, nós presentamos unha emenda outra cousa é, bueno, facer insistencia, que se pode volver a facer unha insistencia sobre o tema, e que podan facer unha segunda fase ou reconsiderar unha segunda fase e que se revise, pero bueno, sí que se solicitou no seu momento. Estes días presentase unha emenda no Parlamento, a ver, que nos contestan. Quer dicir que non hai problema, desde aquí, desde o Concello, se pode reforzar eso tamén con unha petición tamén para que se revise. Sería moi interesante porque é moi frecuentada por moita xente. Alguna cuestión máis? Non, nada máis. Vale, bueno, pois entonces, sendo as 20:29 minutos, damos por concluída esta sesión ordinaria aplazada do Pleno da Corporación.